Estes orzamentos provinciais recaerán de xeito directo en Carballedo a través do arranxo do campo de fútbol municipal. Unha obra moi agardada polo sector deportivo do municipio e que este mediodía celebraba o alcalde Julio Yebra Pimentel ao coñecer a aprobación do presuposto da Deputación. O arranxo do campo de fútbol, vamos a poñer erva artificial, entonces, pues, bueno, a Diputación neste caso aporta 100.000 euros, a obra vale 300.000, pero temos xa visualizadas outro tipo de achegas por parte da Xunta e, bueno, esperemos pois facer aí un gran campo de fútbol de erva artificial, que, como sabedes, no seu momento foi pioneiro, fai moitos anos, pero que se quedou obsoleto. É verdade que o campo pues, non está en condicións, porque é un campo de terra, ainda que nos intentamos por moitos medios pois, poñer no camiño a través de erva natural, pero bueno, non foi posible. As condicións aí do terreno, precisamente por se chama o campo dos 4 ventos, pois non hai maneira de que a erva natural funcione, entón pois, decidimos acometer esta obra, que creo que é moi importante porque iso significa potenciar o deporte, quedarnos unhas magníficas instalacións, un recinto importante, porque coñecedes todo o que hai por atrás, están as piscinas, está o pabellón polideportivo, quedará unha área deportiva pois moi boas condicións para a práctica do deporte e que vai a relanzar de novo as actividades deportivas. Pese ás dificultades para a práctica neste terreo de xogo con erva natural, compiten actualmente algúns equipos, fundamentalmente veteranos. O alcalde de Carballedo sinalou esta dotación como un exemplo do verdadeiro sentido dos organismos provinciais e fixo unha reflexión arredor deste punto. Non se pode usar ben a Diputación para darlles a un sí e a outros non, porque entón, senón sí que xa entramos nunha política de tipo sectario que non é asumible neste século. Temos que repartir con xustiza todos os recursos e darle a cada un o que lle corresponde. Entón, pues, bueno, estou satisfeito porque por primeira vez espero que sigamos nesa línea, así eu manifestei tamén aos concelleiros onte da oposición, que sabedes que son un é do Bloque e outro é do PSOE, que estou contento por ese tipo de líneas, por ese consenso, e que as diputacións, pois, se queren facer algo, porque é a única maneira de ir para diante, o sea, e deixarnos xa de políticas moi antiguas, moi de outros tempos. Eso creo que xa non funciona, afortunadamente. Vamos, a mí nunca me gustaron ese tipo de políticas de favorecer descaradamente a uns en contra de outros. Creo que todos teñen o mesmo dereito, a veces non se pode acometer todo un tempo, porque iso é imposible, pero ao final temos que atender a todo o mundo e con xusticia.